Consultan vostedes as redes sociais durante a súa xornada laboral? Se o fan, saiban que pode ser un motivo de despido. O Tribunal Superior de Xustiza de Canarias acaba de ratificar o despido dunha traballadora indefinida por dedicar unha hora diaria a WhatsApp e Instagram durante o seu horario laboral. Vivimos pegados a un móvil e cada vez dedicamos máis horas ás redes sociais. Todo o día. Durante o traballo... No, durante o traballo non, durante o traballo o móvil está quieto, non se toca. Pero despois de salir, bueno, o primeiro que fago, o móvil, o WhatsApp, o Instagram, todo. Unha situación que muda dependendo do traballo. Porque os papis de futuros alumnos pues pídenme información, entonces claro, cada 2x3 hai que estarlas mirando, actualizándose. Evidentemente WhatsApp, si no traballo úsalo, tens que utilizalo. Outra cousa é Instagram, Facebook, Twitter, eso non. Y tenemos móviles prohibidos. No podemos llevar, o sea, están en la taquilla o en descanso los 15-20 minutos. Empresas onde o uso do móvil persoal está restringido, é o que lle acontecía a unha traballadora da limpeza en Canarias cun contrato indefinido a tempo parcial que foi despedida tras comprobar que usaba as redes sociais máis dunha hora ao día durante a súa xornada laboral. O feito clave é que aparecese fixado no contrato a imposibilidade de empregar os dispositivos telefónicos. A empresa acreditou que o persuízo era palmario, de feito é que acredita que no período de varios meses hai ata 21 horas de emprego. Se estás a traballar, non podes estar a todo. Estar, sí. Procuro utilizalas o mínimo posible, pero sí que te está... Distraccións que afectan o traballo e que poden ser causa de despido, aínda que a sentenza tamén alega impuntualidade e pausas excesivas.